sexuales, porque non se le llamaron hombres, masculinos e femeninos. Na maioría das plantas o aparato reproductor están as flores. Só carecen de flores as carrizas, os fendos ou outras plantas similares, os estamos. Son os órganos masculinos da flor. Producen un ou numerosos grans de polen. O pistilo é o órgano feminino da flor. Produce un ou máis óvulos. Na maioría, nalgúnas flores poden estar os estames e o pistilo nela mesma. Noutras está só o pistilo, que é só feminino, e só estames só masculinos. Agora, os meus compañeiros Iago e Noelia van vos explicar a polinización e fecundación. A polinización, ao vento uns insectos leva un gran o polen dos estames dunha flor ata o pistilo de outra. Ali prodúcese a fecundación, que é a unión dun gran de polen cun óvulo do pistilo. As plantas producen un néctar doce chamado néctar. Tamén teñen corolas moi vistosas, para que os insectos e outros animais leven o polen de unha flor a outra. Noutras é o vento o que fai este proceso. A dispersión das sementes e a xerminación. Algúns froitos ábrense para dispersaren as sementes que levan dentro. Outros son comidos por animais que levan os animais que expulsan as sementes coas feces. Sexa como sexa, cando unha semente chega a un solo con condicións axeitadas, o embrión xermola, é dicir, comeza a medrar e a producirse unha planta nova. O embrión desenvolve un talo cunha raíz e un talo con follas. Ao principio aliméntase das sustancias nutritivas da semente. Despois empeza a fabricar os seus propios alimentos. O meu compañeiro Iago explicarei-vos a formación de semente e o froito. A formación da semente do froito. O óvulo fecundado xera un embrión, almacena sustancias nutritivas e unha cuberta protectora. Ese conxunto chamase semente. Ao mesmo tempo, o pistilo medra e orixina un froito. As sementes adoitan quedar dentro do froito. Despois da polinización é a fecundación. Fórmase un froito con sementes dentro. Os froitos poden ser carnosos como a pera e secos como a noz.